Benvidos á Casa do Rock. Somos unha empresa de formación e produción musical composta por 22 profesionais. A nosa actividade principal é a Escola de Música. Temos un estudio de grabación. Temos unha tenda de instrumentos musicais. Alugamos backline para directos. Organizamos megafestivais. E realizamos concertos didácticos para colexios e eventos. O noso propósito e razón de ser é pasalo ben aprendendo e aprender tocando. Paixón e diversión descubrindo a música e transmitirlle ese sentimento ao noso alumnado. Os perfis que buscamos son persoas positivas, proactivas, comprometidas co bo traballo e que saiban traballar en equipo. Nas nosas probas de selección de persoal facemos 3 fases. Unha primeira entrevista, unha segunda proba técnica e unha terceira proba cunha persoa de recursos humanos. Estamos innovando no noso método musical propio como escola e tamén realizando concertos coas nosas bandas de alumnos por diferentes lugares de Galicia e Portugal. E, por primeira vez, fomos campamentos musical da Xunta de Galicia. Os nosos novos proxectos Team Building musical orientado a empresas e preparación de oposicións para a educación musical. A Escola de Música é referencia a nivel de Galicia. Medrar como educadores, seguir crecendo nas outras liñas de negocio. Somos equipo a Casa do Rock.